somos nós. Parece mentira, verdade? Xa pasaron case 3 anos desde estes primeiros días. Moito cambiamos. Pero seguimos sendo os mesmos. Somos traballadores. Divertidos. Festeiros. Ilusionámonos con cada proxecto e cada actividade. Encántanos disfrazarnos. Xogar. Ir de excursión. Y sobre todo estar xuntos. Este último curso recollemos os froitos de todo o que sementamos. Disfrutamos máis que nunca. Xogando no patio. Tremendo remero.
mañá. Ensayando e representando a obra de Nadal. Na festa do Entroido. Xa sabedes, todo o que nos gusta. Non nos enganemos, somos moi novos. Probablemente esqueceremos moitos nestes momentos. Pero sempre sabemos que xuntos podemos.